Objetivo é claro, objetivo é introducir en sanidade a súa política neoliberal. O Partido Popular non oculta a súa política sanitaria de desmantelar a sanidade pública para pola en maus de empresas privadas que leven o lucro. Cando tomou posesión en Galiza este goberno, o goberno do Partido Popular suspendeu os acordos retributivos porque decía que tíamos que ser solidarios cos 3 millóns de parados que hai. Transcurridos estes 3 anos, sigue suspendendo acordos, sigue reducindo prestacións sanitarias, sigue empeorando as condicións e xa teñen 6 millóns de parados. No Estado español e en Galiza, o paro disparouse exponencialmente desde que chegou o Partido Popular. Polo tanto, non é un tema de crisis. A crisis é o seu argumento e a súa xustificación para decir que a sanidade privada é mellor. Siguen sin demostrar, siguen sin sacar ningún só informe. O Real Decreto 16 do 2012 non é ningún decreto para garantir o dereito sanitario á poboación. É todo o contrario, é para reducir ese dereito, para facer desaparecer a poboación que ten máis desfavorecido e para contribuir a que moitas persoas que xa están en risco de exclusión social pola situación económica, ademais estén excluídas da prestación sanitaria. Ese é o seu obxectivo. A Consellería de Sanidade non ocultou nunca a súa folla de ruta. Empezaron co plan de infraestructuras sanitarias que afectaba o Hospital de Vigo, o Hospital de Pontevedra, a 6 centros de alta resolución, a construción dos centros de saúde. Eso é referente a infraestructuras sanitarias, equipamentos sanitarios. Ademais deso, empezou con unha campaña de desprestixio dos profesionais públicos, anulando un acordo retributivo e dicindo que éramos case unha panda de vagos e vagas e non tiñamos merecidas as retribucións que percibíamos. Seguiu con unha campaña de desprestixio polo tema da actividade de tarde, as chamadas peonadas, que actualmente siguen vixente e empeoraron, e ademais disto, parou plans asistenciais que eran moi importante para o desenvolvemento, como o plan mellora da atención primaria, o plan de saúde mental, casi está a eliminar o plan de drogodependencias de Galiza e eliminou, con unha carga moi profunda ideolóxicamente, o plan da muller. Quero dicir, estes son os temas que realmente, ademais de outros temas de índole laboral, tasas de reposicións e demais, non? Pero bueno, creemos que a folla de ruta da política privatizadora do goberno do PP está marcada desde o inicio. Se van a establecer 3 carteiras de servicio. Unha carteira básica que está pendente de desenvolver, na que se di que se van a financiar aqueles protocolos que crean necesarios, non aqueles protocolos que estén baseados na evidencia científica. Quere dicir que sean necesarios para quen, ou quen vai a poder, polo tanto, esa. A cartera suplementaria, que esa é a que están desenvolvendo, que fala do pago da ortoprótesis, que fala do pago do transporte sanitario, que fala do pago dos produtos dietéticos, xa, produtos e servicios esenciais na recuperación de un doente. Non todo mundo ten recursos sanitarios suficientes para poder pagar diariamente un transporte sanitario. Vai afectar o pago do transporte sanitario a que as persoas que estén máis grave enfermas, que teñan unhas patologías máis crónicas, que necesiten frecuentar máis as visitas aos hospitais e que, polo tanto, xa van a reducir. O copagos ao tema das ortoprótesis, van a ter que pagar de inicio 100% da próteses. E isto nos recorda as películas aquelas de blanco e negro, onde nos anos da posguerra a maioría da xente andaba mutilada ou con unha deficiencia e sin próteses. Vamos a ir a esa época, quer dizer, aquela España e aquel Estado español que o que quere recuperar Rajoy, que tanto lle gusta, do blanco e negro, e que tamén lle gusta o señor Feijóo. Realmente, en esta época, que a amortización de postos, e como non se vai a levantar de futura tasa de reposición, é dicir, de cada vez que se persoas que se xubilen só se vai a cubrir unha, iso que está poñendo en perigo é actividade, vai a disminuir a actividade, que é o interés que teñen eles, que disminuya a actividade, porque non vai a haber profesionais suficientes para
Para prestar unha asistencia sanitaria pública e de calidade. Ademais, este goberno leva introducindo medidas en contra dos traballadores. Na lei de medidas fiscais que sacaron en maio do, en maio do 2010, o que fixeron foi recortar, perdón, en maio de 2012, o que fixeron foi recortar a prestación que tiñamos por IT. Quer dizer, a IT é un dereito que ten o traballador e a traballadora de percibir ese complemento salarial cando está en situación de IT. Ademais, no sector sanitario é moi importante que traballadores que teñan certas patoloxías non acudan ao posto de traballo. Non é igual unha gripe dun profesional no sector sanitario que unha gripe no, en outros ámbitos laborais. Polo tanto, o que está facendo incluso este goberno é creando un problema de saúde pública. A perda en Galiza en este, no período 2010-2013 estamos a falar de máis de 3.000 postos de perda de postos de traballo. Entón, esa é a, eso, como afecta? A ver, menor orzamento, hai menor investimentos, hai menor calidade asistencial, hai menor actividade asistencial, e eso só hai que velo, que os propios datos, a pesar de que están maquillados, os datos que oferta, que ofrece a Consellería de Sanidade, a pesar que están maquillados, o que din é que se incrementou exponencialmente as listas de espera, hai moitísima menos actividade cirúrxica. E, ademais, sigue mantendo o traballo de peonadas, quer dizer, non melloraron en nada a xestión da actividade hospitalaria. Non teñen interés en mellorar a xestión, non hai un interés en mellorar a sanidade, hai un interés tácito de desprestixiar a sanidade pública para facer moito máis viable e intentar de convencer a poboación que a súa política de privatización van a estar mellor atendidos na sanidade privada, non? Esa é, e despois, quere decir, a toma de posesión deles sempre equiparan a sanidade pública, se manifestan como responsables da sanidade pública e privada, quere decir, equiparan no mesmo plano a sanidade pública que a sanidade privada, non?